O luns 27 de maio tivemos un encontro cos clubs de lectura do CEIP de Zas e Guadalei do IES Fin do Camiño. Esta xuntanza tivo o seu xérmolo no libro Volverás por fin, que nos brindaba a oportunidade de coñecer unha parte da Costa da Morte. A aventura comeza con Man de Cabelle e segue onde todo o horizonte é mar. Do alemán de Camelle, un home que chegou de viaxe para quedar para sempre. Fíxose ermitán e tiña aquí as súas obras de arte. Morreu haberá uns 5 anos, cando fundiu o Prestixio. Esta é a historia dun home que amou e morreu polo mar e pola terra, Man de Camelle. Mais o pobo reaccionou con voluntarismo. Nunca máis, berraban galegos e galegas mentres decidían unir as súas mans para salvar o mar e a terra do piche. A vida e obra de Man de Camelle teñen que perdurar no noso imaginario e na nosa memoria, como a demostración de que podemos e debemos amar a nosa terra e o noso mar, que debemos protexelos e impedir que a mal entendida civilización arrase a beleza da nosa natureza, aí onde somos e onde respiramos. Só 3 dos 176 tripulantes salvan a vida. Son levados pola marea á praia do 13 e conseguen chegar camiñando ata a aldea de Pescadoiras, onde son atendidos polos veciños. E non se coñecen os seus nomes? Non hai ningunha inscrición nin nada polo estilo? Non, foron os veciños das zonas que os soterraron, aquí, pero claro, eles non coñecían a identidade dos mariñeiros. E durante moitos anos, cada vez que un barco inglés pasaba por aquí, lanzaban salvas de canóns en memoria dos seus compañeiros falecidos. A memoria, iso é o que fai que os homes vivan máis aló da morte. A memoria nos salva. Coido que é un faro de finais do século XIX. Foi o primeiro de España en ter luz eléctrica. Esta zona é das máis perigosas da Costa da Morte e houve moitos naufraxios nestas augas. Como non o ia ver? Mira o faro tan pequeno que había antes que este. É a salgada historia de Rosaura Mariñeira, polas rochas Percebeira e nas lonxas Pescadeira, nos faros guía e refuxio, e nos peiraos redeira, que nas noites máis escuras sae a pescar a ardora. Se queres pescar a ardora e acompañar a Rosaura, tes que saír ás escuras, ben cargadiña de redes, coa ollada posta nas augas que van alumear os peixes como se fosen de prata. Con traxe de neopreno, a raspa e cavadoira, vais a Rosaura ata as rochas, na procura dos percebes que viven todos xuntiños onde máis baten as ondas. Un consello de Rosaura: se queres ser percebeira, non maras de ser guerreira.
Imos preparar as caixas, que Rosaura está moi cansa. Comezamos polo congro, os camaróns e o rapante. Navallas, faneca e polvo, ostras e lubricante. Peixe sapo e ollomol. Aínda non cantou o galo, e Rosaura baixa á praia coas demais mariscadoras. Faga frío, sol ou chova. Neses intres, Rosaura baixa a praia e o peirao, as rochas e acantilados, debecendo por albiscar as proas queridas dos barcos. A nosa andaina literaria remata subindo unha costiña. Todas empezamos con ánimos, pero a primeira en chegar foi Leticia. Para o ano que ven, máis aventuras por ler e descubrir. Ata a feira.